Xa en xuño de 2018, o BNG solicitaba en pleno o arranxo das numerosas deficiencias que presentaba o pabillón de Venecia. Tras conseguir a dotación dunha partida orzamentaria, un ano despois procedíase á adxudicación da obra, que a día de hoxe segue sen executarse. Mentres tanto, o centro permanece pechado e os seus usuarios vense obrigados a desplazarse a outros concellos para a práctica deportiva. Cal sería, non sei se sorpresa dese goberno, porque fan todo tarde, mal e arrastro, que os servizos técnicos do concello informan que non se pode utilizar esa partida presupuestaria que estaba, eses cartos que estaban para arranxar todas estas deficiencias, porque non se pode tardar 3 anos en executar unha obra. Polo tanto, pérdese esa partida, ese remanente do 2017 para executar estas obras do polideportivo e é máis, nese momento, xa en setembro de 2019, se adxudicara a obra a unha empresa, co prexuicio non só para os veciños que non podemos utilizar estas instalacións, senón tamén para a empresa que iba a realizar a obra. Ante isto que se fai outra vez, volve a pleno dotar unha partida presupuestaria con un remanente e, como non, o BNG vota a favor. A día de hoxe estamos no 2020 e esta instalación, o polideportivo, sigue pechada e sigue con todas as deficiencias sin amañar. Os nacionalistas chaman a atención ademais sobre o mal estado de outras instalacións deportivas do concello como as pistas do Castelo. Podemos falar das pistas do Castelo que levan cunha partida presupuestaria dende o pós-2018 da Diputación para arranxar o pavimento e a día de hoxe, febreiro de 2020, non se arranxou. E máis, o material sigue ali no chan e veciños barren diariamente o que son as pistas para que estén en boas condicións. Critican tamén as numerosas deficiencias que presenta o Estadio da Alta a pesar de contar con partidas presupuestarias con cargo pos 2017 e 2018.